O Salón Teatro acolleu a presentación en Compostela do segundo disco de O Fiusa, Sen Planeta. Unha produción na que se pode apreciar unha importante evolución do seu son que inclúe apostas arriscadas e innovadoras como as secuencias electrónicas, funky, rock, pop e folk únense para darlle forma a un son O Fiusa que gaña máis aínda se o escoitamos en directo. É Sen Planeta, o novo disco do Fiusa que 2 anos despois de Paus presenta un son renovado. A evolución do grupo dende o anterior traballo agora é notorio e considerable. Deixamos un pouquiño que o mundo tan acústico, mergullámonos máis no que é a electrónica, no que é incluso outros tipos de música, como pode ser a música electrónica, a música pop, a música rock, a música funky. En determinados momentos, digamos que é un remexido onde nós fixemos unha pequena cóctel, mergullamos dentro da nosa música e aí saleu este Sen Planeta. Unha sonoridade nacida das inquedanzas musicais do grupo que conxuga en perfecta armonía instrumentos a priori tan dispares como a mandola e o buzuki co baixo eléctrico ou as secuencias electrónicas por ordenador. Un novo son que nace tamén de incorporación ao grupo de 2 novos membros, Antón Bello no baixo eléctrico e Dani Ribeiro na batería, e as colaboracións de outros músicos. Somos afortunados porque, aparte de que sempre que lle pedimos axuda a xente, que é moi boa xente, afortunadamente tamén son moi bons músicos. E desinteresadamente, sempre cos brazos abertos, ofreceron as súas colaboracións que son dunha calidade que ensalza moito máis este disco. É dicir, estaría pois Óscar Fernández na zanfona, Vieito Romero tamén colaborou metendo gaita, Valentín pois tocando a guitarra nun tema, Benxamín Otero tocando o oboe, é dicir, unhas colaboracións de moi boa calidade e, por suposto, moi ben interpretada. Algúns deles, como Óscar Fernández ou Valentín Camaño, acompañáronos nesta presentación do disco no Salón Teatro. Con temas de composición propia, Sen Planeta foi resultado dunha autoproducción nos seus estudos Pink, o que lles permitiu traballar sen presións e con liberdade creativa. Unha das razóns de por que este disco se chama Sen Planeta é porque non queremos ubicarnos dentro dunha tendencia, dun tipo de xeito de facer a música. Queremos facer a música como nos gosta facer, sin poñernos límites de ningún tipo, e penso que o estamos logrando. O CD está composto por 9 temas. A priori poden parecer poucos, pero son temas de longa duración, son temas que se desenrolan a medida que vai pasando o tema e tocamos dende, evidentemente, a música tradicional galega, que é un referente, é innegable que case todos nós provemos da música galega de raíz, e iso sempre se ve reflexado dentro dos temas. Podese atopar algunha muñeira, podese atopar despois outros tipos, como pode ser o funky en determinados momentos, incluso o funky africano, recordando un pouquiño a Manu Dibango en determinados temas, música electrónica, música dos países do leste por determinados momentos. Tras a súa presentación no FNAC da Coruña e no Salón Teatro de Santiago, o Fiusa estará o 6 de maio na Sala Clavicémbalo de Lugo e 2 días despois no Bar Ciceún do Porriño.